Falaos en Europa con xeito, temos con nós dúas mulleres, casi diría rapazas, véndome a min e vendo a elas, a Rocío Martínez e a Rebeca Olveira, que traballan e son docentes en entidades de saúde mental. Despois da pandemia, a saúde mental volveu, digamos, colleu polo menos atención e forza tamén nas políticas públicas, pero era algo que era un problema que viñamos vendo desde moito tempo atrás, sobre todo a falta de atención por parte das organizacións públicas e dos gobernos, e con un problema tamén de fondo moi significado, en diferentes estudios reflectido, que digamos, irrupción das redes sociais, os problemas de saúde mental en xente nova estánse vendo como emerxen dun xeito casi exponencial. É certo que a relación por agora é estatística, non hai, digamos, unha clara asociación directa causa-efecto científica demostrada, pero desde logo as estadísticas son moi claras que eso está sucedendo. Por lo tanto, é algo que está afectando a xente nova. E eu quería preguntarvos, sobre todo polas vosas experiencias, pero centrándonos fundamentalmente na xente nova, nos problemas da xente nova. E cando falamos de saúde mental na xente nova, que problemas e que necesidades vedes a día de hoxe? Poñede un marco galego, pero tamén, se queredes, facede un pouquiño máis grande, porque estamos aquí no Parlamento Europeo e hai que falar tamén de Europa. Que empeza? Podes empezar ti, Ro. Vale, pois un pouquiño con relación ao que comentas das redes sociais, algo que sí que estamos a percibir máis alá de a mellor unha ansiedade máis generalizada a hora de estar todo o tempo hiperconectadas, son un repunte dos TCAs, non? Está habendo un repunte bastante importante, especialmente en rapazas moi noviñas, porque realmente volvemos a estar nuns estándares de beleza moi inalcanzables e sí que unha das cousas que empezamos a apreciar, non? E que creo que vai traer cola para largo é o tema dos trastornos da conduta alimentaria, non? Relacionados coa saúde mental. Logo tamén sí que é verdade que estamos nunha sociedade tan hiperconectada que sí que empeza a haber un pouco problemas, non? Relacionados coa privacidade ou incluso co uso da IA, que se están empezando a utilizar como para fazer dano moitas veces, non? Entre menores, e iso obviamente repercute moi negativamente na saúde mental, como é lóxico. Entón, bueno, son algunhas das problemáticas que a mellor vemos xa nun futuro próximo agora mesmo. Non sei, Rebe, que cousas... Rebeca? Sí, a maiores como docente, que son docente de pedagogía terapéutica, podes apreciar que sí que se incide moito o tema de acoso escolar. Hai protocolos, existen protocolos actuais a nivel de Galicia que protocolo de riesgo suicida frente ao acoso escolar de ciberseguridade. Xa entra nese nivel, que o que dicía un pouco o Ro. O tema de estar interconectados moitas veces é bo, pero tamén supón algo malo. Quero dicir, esa xuventude está constantemente pendiente do teléfono e prestalle moita máis atención a nivel digital do diario. É a súa preocupación real, cando é algo ficticio, as redes sociais, valga a redundancia, pero é onde máis vemos esa incidencia, non? E sí que existen protocolos, hai unhas políticas que parece que non chegan. Existen, pero ese recurso á práctica non se leva realmente ben. E ademais, hai recursos para as familias que as familias descoñecen. Entón, cal é o problema aí? Por que non chega esa comunicación? Hai algún interés ou non interesa que se sepa según que protocolos? Entón, bueno, é un pouquiño tamén incidir un pouco aí, de que hai recursos, pero hai recursos moi mal xestionados, quero dicir, a nivel Galicia ou a nivel xa estatal. Xa non digo só centralizado en Galicia, pero vemos un pouco por aí que o tema do acoso escolar e de riesgo suicida tamén se está incrementando a maiores da problemática de TCA nas rapazas, que estaba comentando o Rocío. Sigue vendo iso, e xa desde edades moi temperás. Antes podía estar centralizado en secundaria, e ora xa é centralizado en primaria a partir de segundo curso. Estamos falando de 6, 7 anos. É unha barbaridade, desde logo.
Pois, aquí neste Parlamento, bueno, en moitas institucións, tamén a nivel estatal, debátese moito, evidentemente, sobre regulación e sobre legislación. E un dos asuntos que vimos debatindo e que está aí e que se seguirá debatindo é a posibilidade de limitar ou incluso prohibir certas redes ou acceso ás redes sociais por debaixo dunha idade. O certo é que máis ou menos está se situando alrededor dos 16 anos, pero bueno, non hai consenso e tampouco hai moito consenso aínda en como facelo. Vos que credes? É preciso, é dicir, bueno, teño unha opinión moi clara, pero gustaríame saber a vosa de que xeito se pode abordar. Non sei se prohibición, limitación, racionamiento, non sei como se pode facer iso. Vos que entendedes como se debe facer, sobre todo no ámbito de prevención de problemas de saúde mental. Que crees, Rocío? Eu nunca partiría da prohibición, especialmente con menores e adolescentes. Non creo que sexa como a maneira de abordalo. Penso que sería incluso un incentivo para que eles seguiran buscando o límite, non? Non sei, esta é desde a miña opinión. Pero a miña pregunta é, claro, os contidos... Claro, que o que sí que se pode facer ao mellor, pois tamén aos propios pais acompañar e estar máis como formalos a eles un pouquiño, non? Para que estén máis pendientes do que consumen os seus fillos e fillas e, sobre todo, tamén ao mellor a legislación cara ás propias empresas, non? Cara ás propias redes sociais ou as propias páxinas que poidan visitar a rapazada, como para poñerlle uns controis máis claros. Non tanto, claro, neste caso, refirme non tanto ao mellor limitar tanto a idade, non sei, vexo un pouco máis complicado, non, nese senso. Non teño unha opinión moi clara tampouco, pero... É complicado, é moi complicada, realmente. É complicado, pero, por exemplo, o tema de poñer límites, algúns poderían poñerse, por exemplo, nós que somos unha xeneración millennial, veíamos a televisión, non? Ti vías de todo na televisión, pero no horario que había que ter, pois non se dicían palabrotas, non dicías tacos e tal. Unha cousa similar eu creo que non sería, o sea, sería viable a nivel teléfono. Sí que me parece excesivo que entrando nunha rede che pregunten a idade que tes, tal, como xa é centralizado co contido que che quero dar. Toda a xente debería ter acceso a toda a información para poder tamén discernir e ser un pouco crítico. Sí que eu non estou moi a favor do tema do control parental. Me parece que esa, o sea, tal e como está posto o control parental, é algo moi obsesivo. É dicir, é un control dos pais cara aos rapaces que non considero que, o sea, non considero que sea bo ao fin e ao cabo, porque estás pendiente do que fai o teu rapaz. O teu rapaz tamén ten que facer vida. Quer dicir, indudablemente. Entón, hai que poñer uns límites, pero saber tamén poñelos. E, bueno, eso, opino un pouco que, nin tanto nin tampouco, da prohibición que di Ro non me parece razonable, porque cando che prohíben algo sempre faz todo o contrario, normalmente, que é o que se suele facer. Entonces, unha limitación, sí, entender que ten que haber un límite. Pero, por exemplo, falábamos dos problemas que poden ter adolescentes, sobre todo mulleres, no ámbito, digamos, sobre todo da súa saúde mental, tamén con o que ten que ver cos trastornos alimentarios, non? E non credes que, por exemplo, hai unha gama de influencers terribles que normalmente tamén seguen eses cánones e esas influencers poden facer contidos igual non moi afiados en canto que ten que ver con afectar a súa saúde mental, pero acaban sendo modelos, non? Como se limitaría, por exemplo, non? É dicir, pois sale unha influencer escuálida que é a que, digamos, tal, e di que hai que comer fruta e verdura ou pouco, e hai que levar a talla non sei que. Isto de que xeito tamén se pode regular, porque para min eso sí que resultaría moi complicado, non? Porque aí tamén está a liberdade de expresión desa persoa, non? É complexo, non? Eu penso que un pouco tratalo tamén, porque obvialo tampouco o problema. Sí que igual nos centros deberían cambiar un pouco o enfoque que teñen de según que contenidos. Por exemplo, en primaria, se ti estás falando dun contido concreto da alimentación, podelo ligar ca realidade que hai, ou expoñerlo tamén ao rapaz. Os rapaces é que sempre teñen unha idea de que os rapaces non teñen nin idea. Teñen máis idea que ti, canto menos. O que pasa é que o seu cerebro ainda ten que madurar. O sea, que non ten máis. Pero intentar ligar os contidos coa realidade que viven os rapaces, porque moitas veces nós ensinamos unha cousa e os rapaces danlle mil voltas, saben de sobra que novedades saleu de alimentación e demais. Entón, enlazar un pouco por aí e ser máis crítico por ese tema tamén podería ser unha boa opción, non obviar o que hai. Todos sabemos que hai influencers e que tipo de influencers hai, entón tamén expoñelos un pouco.
sería un pouco entrar por aí tamén. Bueno, pois é unha reflexión moi interesante. A mí pareceme que esas cousas pois son bastante, digamos, porque eu podo ter unha idea e gracias a vos, escoitándovos, estou percibindo tamén outras posibilidades que igual son menos prohibitivas as que podo ter eu regulando. Vos traballades coa comunidade, na participación das comunidades. Contade un poquinho como é, digamos, esa relación coas comunidades e como emerxen os problemas e como abordades logo vos eses problemas. Cal é a importancia do que facedes? Bueno, realmente os recursos de saúde mental que hai na actualidade sí que, como lle pasa a todo o social en Galicia, non? Sí que estamos tal vez un pouquiño abandonadas e abandonados, non? Un pouco sobresaturados, digamos. Porque partimos da base, na que comentaba antes Rebe, que recursos hai, non? Se hai estrategias, se hai plans, non? Pero sí que é verdade que non vemos un acceso moi real a atención á saúde mental, non? Por exemplo, se ligamos tamén co que falábamos antes, sobre infanto-xuvenil, por exemplo, non hai moitos recursos en Galicia, non? Agora mesmo, entrar pola pública para ter dereito a un psicólogo ou unha psicóloga é moi complicado. Entón, realmente agora mesmo recursos que deberíamos estar un pouquiño máis, tal vez, para acompañar outros recursos, estamos tendo pois tamén ese tipo de necesidades estamos atendendo tamén, non? E quizáis por iso estamos un pouquiño sobresaturados. O ideal igual sería poder traballar máis en comunidade, facer máis traballo en rede, estaría xeñal poder ser máis visibles, pero ás veces sí que temos que facer un traballo un pouco máis asistencialista, non, nese aspecto. O que non pode ser é que haya un recurso, un sistema de sanidade en Galicia, o Sergas, que é o recurso que sería o normal, que sería o centralizado cando alguén está mal e que nós, como a nosa entidade na que traballamos, que é pequena, que é sin ánimo de lucro, moita xente, cando se pon mal algún das persoas que temos non na entidade, directamente é prioritario vir ao noso recurso que ir ao Sergas, porque igual nesa asistencia non van a atender esa persoa e o primeiro que lle van a facilitar é medicación. Probablemente haya que cambiarlle medicación, o sea, sempre centralizalo un pouco de está mal, vamos a cambiar a dosis que teña ou aumentarlle, e que vai un pouco nese sentido. Entón, moita xente o que fai é en vez de usar ese recurso, directamente ir a entidades como a nós, que igual esa persona está mal, o que necesita é que lle prestes atención, é que non hai outra cousa, que fales con ela, e nós, como, quer dicir, a nosa labor, moitas veces, e eu son profe, ela é integradora social, é estar e atender a xente. Igual esa persona só necesita falar unha hora, que fales unha hora con ela, para dicirche por que está mal, como se sinte, e xa está. Non, sin máis, é moitas veces escoitar, atender, preocuparse, estar, que é o que non garantiza o sistema de sanidade, porque tú vas por urxencias, derivanche, estás ali que 12 horas en urxencias esperando a que che atendan e logo para que che den unha cita para dentro de 6 meses nun psiquiatra. Home, por favor, pois entonces que facemos? Entonces directamente as nosas entidades, o sea, a nosa na que traballamos e outras máis, o que fan é estar antes que o sistema galego de saúde. Entonces, que está pasando? Algo estamos facendo mal. Nosa entidade debería ser un recurso complementario a... Complementario, non o central. Non directo. Entonces, claro, o que está dicindo Rocío é verdad, funciona así. Estamos saturados. Saturados por iso, por estas circunstancias. Damos do que temos que darnos, non podemos facer, o sea, damos o noso e o do sistema galego. Por lo tanto, percibo que hai unha alta demanda, unha falla de coordinación, pero que ás veces os recursos poderían ser suficientes para, digamos, abordar a realidade que temos. Vou cambiar un pouquiño de termos. Aquí traballamos moito, eu traballo moito tamén con non communicable disease, é dicir, con enfermedades non transmisibles. A saúde mental é unha delas, e percibo moito como as desigualdades e, sobre todo, os condicionantes socioeconómicos poden afectar, non? E creo que no ámbito da saúde mental é significativo. En Galicia tamén percibides que é así, e de que xeito? Hai dicotomía rural, urbana, como vedes isto? Sí, bueno, igual que en outros lugares de España e de Europa, si as desigualdades, bueno, hai que ter sempre un enfoque interseccional neste aspecto, non? Quero decir, pois normalmente sí que as persoas que poidan vivir no rural e teñan un estrato socioeconómico menor
pois habitualmente teñen un menor acceso a recursos tamén, e sobre todo de saúde mental. Sí que está todo moi centralizado sempre nas cidades, en lugares moi concretos e é difícil. E sí que é certo que, claro, cando non tes aseguradas as necesidades básicas, como pode ser o acceso a vivenda ou tes un traballo precario ou tes unha sobrecarga de coidados brutal, iso tamén vai ser condicionante para afectar a túa saúde mental. Entón sí que vemos aí un problema de desigualdade nese aspecto e que sí que pois é algo que realmente afecta. Ten maior incidencia, claro. Non sei se respondín así ben á pregunta. No, sí, pero sí, eu creo as peculiares de Galicia. Mais ou menos ten Sí, unha imaxe xeral de toda Europa, non desa afección das desigualdades, pero como vestí, Rebeca, tamén? Eu xo completamente o que acaba de dicir a verdade, sobre todo en Galicia, o con respecto do rural, esa xente xa non sei se é que está abandonada ou que xa se olvida dela. Os recursos cando unha persona do rural sí que ten un problema de saúde mental, que é dicir, non ten unha enfermedade non ten que ser unha enfermedade concreta, pero que teña que ver con saúde mental, teña depresión, esquizofrenia, que dicir, calquera desas razóns, esa persona lle costa moitísimo máis ter recursos, porque temas de acceso, o sea, xa mobilidade e demais, lles costa un montón, e ainda é moitísimo peor centralizado niso, e se nota moitísimo que hai aí un recursos tamén que non existe. Non hai unha accesibilidade real, esa accesibilidade que dicimos, poñémonos a medalla de accesibilidade, innovación. Onde está a accesibilidade para as persoas que viven na aldea? A min que me expliquen. Que liñas de autobuses teñen? Se non te podes mover en coche, xa non pode ir ao médico esa persona. Por non dicir que non podes chamar a ambulancia, porque se non é algo grave como tal, non che levan unha ambulancia. Entón, que é o grave ou que non? Porque hai persoas e casos de ter unha crisis de ansiedade ou un ataque, non ter unha enfermedade concreta, pero padecer algo con respecto á saúde mental, e as persoas de urxencias valorar pero non podemos mandar unha ambulancia porque que é o que che pasa? Claro, se te rompes unha perna, sí, é algo grave, pero se che está dando unha crisis de ansiedade, ponte unha bolsa de cartón. Sí, é que é así. Entón, esas cousas hai que dicilas. Isto sigue habendo, o estigma da saúde mental sigue existindo en pleno 2026, e que pasa? Que é prioritario unha enfermedade física e unha enfermedade mental antes que unha enfermedade mental. Porque pasa, unha persona do rural pode pasar unha crise de ansiedade moi grave e non chamar a urxencias nin nada por saber que non o van a asistir. E iso é triste. E antes, chamar e priorizar a unha entidade como a nós por teléfono. E nos acudir. E chegar a ese nivel, de verdade que é triste. É moi triste. Bueno, pois non é moito tempo, pero isto sirve tamén para dar unha idea que nos vesa, e tamén sirve a mí. Moitas gracias por estar aquí, por contarme todas estas cousas, porque estáse traballando aquí tamén nas institucións europeas por programas, por unha estrategia de saúde mental europea que realmente sirva un pouco de paraguas. Aquí non podemos ir aos problemas moi concretos, pero sí aos grandes elementos que trazan a saúde mental derivadas, por exemplo, no mundo digital a hora de regular, que eu agradezo moito a vosa opinión porque pode facerme repensar algunhas das estrategias que ás veces temos desde estes, digamos, Europa está moi lonxe, pero regula cousas moi cercanas. Non pensedes que non é así. Bueno, pois moitas gracias, Rocío, Rebeca, pola vosa presencia e por estar aquí en Bruselas, no Parlamento Europeo. É un placer. Gracias a ti por acollernos.